Tras 6 semanas confinados na casa, os nenos comezarán a sair de xeito controlado a partir do 27 de abril. Aínda están por determinar os detalles sobre como se regulará esta medida, que está a xerar opinións confrontadas. Falamos con María Martínez, psicóloga do Gabinete Espazo Aberto de Ribeira, quen debulla as vantaxes, pero tamén os inconvenientes que pode ter a relaxación do confinamento. Ante todo, aconsella prudencia e tranquilidade a hora de afrontar estas primeiras saídas. Non é o mismo dar un breve paseo ao aire libre que apenas entras en contacto con ninguén, como podemos facer en algunhas zonas, que de repente ir cos nenos e coincidir nunha cola do supermercado con moita xente ou ir a un recado sin apenas afluencia, que se pode respetar as distancias de seguridade e ir con un neno, que estar nun sitio, estar dicíndolle porque público hai máis xente, non toques, non te acerques, non saludes ao teu amigo que está ali na cola ca súa nai, porque entonces eso o que supoñería para os nenos tamén é como incongruencia, tamén como unha falsa sensación de seguridade. Entonces, podo salir, é seguro sair, non é seguro, podo sair pero non podo tocar. O papel das familias é clave. María Martínez insiste na necesidade de proporcionar serenidade e coherencia aos pequenos, evitando o estrés. Un bo método para xestionalo é a través do xogo e da imaginación, vivindo cada saída como unha aventura. Darlle claves, xogar con eles incluso cando saímos, do que podemos facer ou non, convertilo un pouco nunha aventura, nun xogo, porque isto é unha transformación da nosa sociedade, da nosa maneira de funcionar, e tamén de como os nenos poden interactuar, non? Co contexto, co medio, e polo tanto temos que, igual que o fixemos na maioría dos casos con moito éxito, e os nenos falan de que disfrutan de estar tempo cos pais, porque levamos un ritmo de vida moi estresante. O importante é que agora non estemos o menos estresado posible para que axudar os nenos a levar este confinamento o mellor posible. E a saída, que tamén sexa gradual e que os nenos o perciban como algo tranquilo, como algo sereno, como algo que ten sentido e que se sintan seguros. Precisamente, sentirse seguros e poder expresar os seus medos e emocións é fundamental para evitar que todo este proceso se torne nunha situación traumática. Pero, desde logo, o que lle vai a dar a seguridade aos nenos, o que lle vai a dar o benestar, vale? Non é tanto sair ou non, sino como poden estar. Esa serenidade que lle pode dar a súa familia, o tempo que compartimos, permitirlles que falen de como se sinten, dos seus medos, das súas preocupacións. Os máis pequenos teñen demostrado nesta crise a súa capacidade de adaptación, dando unha gran lección de responsabilidade. Agora de nós, os adultos, depende axudalos neste momento de fonda transformación da nosa sociedade, tralo que posiblemente nada volverá a ser como antes.